O Concello de Noia acolleu o acto de presentación dunha nova edición do descenso a nado Río do Tambre. A proba terá lugar o sábado 9 de agosto, con saída en preamar ao redor das 5 da tarde dende a central eléctrica do Tambre e o conseguinte descenso do río ata Pontenafonso, cunha distancia de aproximadamente 4.800 metros. A proba está aberta a maiores de 14 anos, federados ou non federados. Que a xente non pense que é un descenso en aguas bravas, porque moita xente di, nadar no río e tal. Non é iso, non? Vamos a facer un descenso a favor da corriente, suba a marea hasta a central do Tambre. Cando teñamos pleamar, salimos río abaixo 4 km 800. As persoas interesadas poderán obter máis información ou inscribirse na páxina de Galitimin. O prazo remata o vindeiro xoves 31 de xullo. O prezo da inscripción son 25 euros e a organización agarda superar o 100 de participantes. As inscripcións están abertas hasta o día 31. Esperemos chegar ás cifras do ano pasado, que eran 106. Levamos a día de hoxe 60. Os concellos de Noia e Outes colaboran na organización da proba, facendo unha chamada a participar ese día no descenso. É unha proba moi bonita, ten uns paisajes espectaculares. Animamos a todos os nadadores e toda a xente que lle guste practicar ese deporte que se acerque aquí, porque a verdade é que é un lujo facer este descenso a nado con estas vistas con este entorno tan privilegiado que temos. Destacar que creo que é fundamental estas colaboracións e esta sintonía para que medren as actividades de ámbito deportivo, unha iniciativa que xa vai pola súa terceira edición, neste caso con uns 4 km 800, a verdade, e que, unha zona de disfrute, podémoslo escoitar ano tras ano nas diferentes actividades que se levan a cabo en torno ao río Tambre, destacando sobre todo esa lámina de auga que tanto disfrutan os participantes, xa a nado ou en piragua, e nesta ocasión que vamos a poder volver a participar nun evento que así podrán disfrutar desde logo os participantes neste descenso.